Este é o escudo dos Zúñigas, que está realizado en espello, realmente a barra tiña que ir así. O que pasa que normalmente a tinta, xa o expliquei antes, a tinta traspasaba o papel ou o que fora, entonces o canteiro non sabía por que lado mirar. É por Vale. eso que todos os de San Cibrao están realizados así, pero o primeiro, que o de Lamadarcos, está ben realizado. Vale. Despois temos aquí o escudo de Braganza, que é moi parecido ao portugués, a verdad. Neste non se ven as esquinas, pero debías ter, notanse aquí uns pequenos abultamentos, pero hai outros onde se ven perfectamente que tiña as 5 monedas aquí. Que fuerte. E despois temos aquí estas dos marcas, unha aquí e outra aquí, Sí. que son as que realmente delimitan, o sea, é o sitio exacto por onde pasaba a delimitación entre un señorío e outro. Que además, como se pode comprobar, está máis ou menos ben co marco actual.